O Concello do Carballiño acolleu hoxe a presentación dunha nova homenaxe ás pulpeiras. Loterías e Apostas do Estado dedicará o 10º do 25 de xullo, Día de Galicia, ao municipio, a súa tradición e a festa do pulpo. Serán 6 millóns de décimos os que repartan este logotipo por toda España. Agradeceron hoxe tamén un traballo feito pola Asociación de Pulpeiros do Carballiño e Arcos, detrás tamén deste proxecto. Hoxe vamos a presentar unha campaña publicitaria, que non deixa de ser, promovida por Loterías e Apostas do Estado, que quero agradecer ao delegado a súa presencia aquí. E, bueno, é unha campaña que vai chegar a moitos sitios, xa nos dará os detalles do número de cupós, da súa incidencia, e quero, como alcalde, pois agradecer a Loterías este xesto co Carballiño, ca festa do pulpo e ca tradición deste pobo. Dar as gracias á Asociación de Pulpeiros, que está representada por María Laje, a secretaria, porque sin esta iniciativa nos non teríamos presencia neste acto. A promoción do 10º para o 25 de xulio, la verdad que o que vai facer é entrar nas casas da xente. Son 6 millóns de décimos con este logotipo que la verdad está moi ben confeccionado. Dou as gracias por o traballo que hai detrás de todo isto. Realmente esos 6 millóns de décimos son 6 millóns de pulpeira, de pulpeira, que a persoa que a escultora Laura Rodríguez foi a que visionou este logotipo realmente de Galicia, porque cando salimos fora encontrámonos con esta historia do pulpo que para nós é como moi morriñoso, e ten moita tradición de pais a fillos. En Loterías e Apostas del Estado temos unha tradición de máis de 260 anos, eso nos dá unha idea do que eles viven co seu negocio. Tamén decir que o primer premio que se pon é de 300.000 euros a serie, e o segundo de 60.000 euros. Con eso, animo a todos os a xente de Carballiño e de fora de Carballiño a que leven consigo algún décimo deste sorteo. A iniciativa, baixo o lema A Pulpeira, leyenda viva de unha tradición, festa do pulpo do Carballiño, partiu da petición da Asociación de Pulpeiras co obxectivo de render un homenaxe ás que xa non están. Para o Concello é toda unha honra que esta imaxe poida percorrer o país e agradeceron a todos os que fixeron posible que o Carballiño sexa de novo un punto de encontro turístico no mapa. Queremos facer un emotivo homenaxe ás nosas pulpeiras, a todas esas mulleres valientes e traballadoras que día a día co seu esforzo e ca súa dedicación conseguiron manter viva esta tradición, e que gracias a elas hoxe facemos o pulpo á feira tal e como elas nos foron ensinando. Queremos decirlle que estamos moi orgullosas de todas elas, das que coñecimos, das que nos tocaron na nosa propia familia, das que coñecimos e xa non están, e sobre todo, claro, evidentemente, de todas aquelas que conocimos, que non coñecimos. Esperemos que elas estén igual de orgullosas de nós que nós estamos delas. Decir isto, pois gracias tamén a Loterías do Estado por darnos esta oportunidade de poder chegar a donde nós non chegamos e de que as nosas pulpeiras viaxen por España, por todos os puntos de venta de Lotería Nacional. De representar tamén un poquinho a Galicia neste sorteo tan especial do 25 de xulio. Desearlle moi boa sorte a todos e a ver si nos toca. Gracias. Dicir que, dende logo, agradecer a sensibilidade que ten, neste caso, a Sociedade Estatal de Loterías do Estado facendo ou dando cupo a estes colectivos, asociacións, no caso do Carballiño, a Asociación de Pulperas e Pulperos de Arcos, para nós é importantísimo, é a viva imaxe do que é incluso a propia festa do pulpo, e penso que toda España poda ter a oportunidade de levar unha pulpeira no bolsillo, como dicía a secretaria da Asociación de Pulpeiros, é unha oportunidade buenísima, aparte
que todos sabemos que é un oficio, que é un arte, a arte das pulpeiras, tamén é un arte pois a obra que resultou das mans de Laura Rodríguez, unha artista recoñecida pois tamén en toda Galicia, e que fixo pois unha magnífica escultura que aparece no 10º, polo tanto pois darlle, pois felicitala tamén a ela polo traballo, e que este 10º axude a impulsar máis se cabe pois o que é a importancia das pulperas do Carballiño, que é unha figura que non para de medrar, no que a asociación e o Concello levan traballando tamén moitísimo por visibilizar o seu traballo. Nós, dende logo, pois non temos máis que agradecerlle ao propio colectivo todos estes anos de tradición, a xente que as precedeu, tamén as actuais, animar a xente a que veña ao Carballiño, que toque o premio no Carballiño, dende logo, pois que sigamos disfrutando desta tradición e desta arte moitos anos.